Casi que se acaba a seguinte, Fermín. Pois dalle cando queiras. Adiante, comeza a Rejeifa xa. Pódese animar, cando queiras. Sí, hola. Oh, hola. Como arribar esta vida? Sí. Aquí rapaces non hai, casi todos sodes novos, de parte deste pelado, moi boas noites a todos. Pois boas noites a todos, amigos e compañeiros da zona de Bergantiño, chegaron dos rejaifeiros. A terra de Santiago, cos pés postos ao camiño da zona de Bergantiños, veu Fermín a máis calviño. Me vouche perguntar, ni lle peño ni lle saco, ti hasme de contestar que che percedo treato. Esta cousa tuvo vante, Fermín, meu compañeiro, pro chamou malga atención o demo do cociñeiro. A cociña estuvo ben, porque Fermín é moi pillo, pero tamén subo surso, sen vir co seu estribillo. O botaron no de Cuba, no quixeron Fidel, a gracias ao señor Fra reclamar tanto por ela. Pois eu non fui o primeiro, Calviño chega ata aquí, que reclamou ben por eles, tamén reclamou por ti. Onda Fraga nunca fun, penso que che vou dicir, para o respeto por baño, ainda teño tempo de ir. Agora digo outras cousas ante todos os presentes, Fraga xa vai dimitir e a Basti para presidente. Eu pra xuntar non carir, que aquí son dos forasteiros, non precisan dos detallos, que xa hai aquí larpeiro. Agora irmos para Brán, ainda estamos no inverno, tan bo é ti como el e de comer ao inferno. Ai ti xa te estás declarando, como naceches tan listo, se te meteras na xunta, roubabas a Jesucristo. Perdona un pouco, Calviño, digo outras cousas por ben, pero se eu estou nun sitio, roubábate a ti tamén. Tu veche non te miento, eu ese chollo no quero, botaches ali 2 anos por caras pelotillero. Eso pasaba a ti, pelota xa foche sempre, porque és do Real Madrid, queres ir de presidente. Eu son do Real Madrid, porque é moi boa persona, ti pra andares de recu, métete no Barcelona. Eu non son do Deportivo, tampouco do Barcelona, porque eu son independiente, que non quero ser pelota. Fíjate de
de Firmín, non ven cousa como ela. Se ti quixeran de socio, van aras do Compostela. Se te falan desas cousas, espera que lo pra lo vai. Falando do Deportivo, medras unha cuarta máis. Home, teño que medrar, que eu fago como retoño, porque cun gol de Bebeto fui ganar hoxe a Logroño. Esa pena que ti tes no ganar o Deportivo, cando saliu da taberna parece que iba adoecido. Este non lle gusta o fútbol el non o quer, o ver rodar as pelotas que non lle deixa a muller. Calviño, tente paciencia porque non tes corazón, xa te o dixen hai ben anos que o pelotas nunca xoga. Eso non podes negarte que te digo de contado, can que te analicen ben as pelotas rematado. Non lle digas a ninca que che de sacar o vicio, arre carallo pra ti que vas quedar sin oficio. Abemos ollos, Fermín, entendo que eu estou dicindo, mira dereito cara a min, xa parece que estás dormindo. Eu estou mirando pra xente, así tamén miro pra vos, e estou te sentindo un pouco ao lado do altavoz. Tamén eu estou hasta esta, non teñas por carallada, porque se estou junto a ti, pois eu non te entendo nada. Mándame sacar as luces porque me estorban na cara, se non pido yo a Susu que a leve pa Canadá. Ven pra aquí, presentador, que eu estou moi fuerte da voz, mentes que tu ven aí fora, ti criticaches de nós. Deixadme o presentador e que este mundo xa se queixa, ou non sabes que é o asistente e o que tiña o Tunreixa. Eu fun ali unha vez non biche cousa pra ela, fun eu a máis Guillermo, tabaca, vaca amarela. Arre demonio pra el que está mirando pra nós, el que levo vai facer e cudemo do altavoz. Vou interrumpir un pouco, que xa pasou moito tempo. Temos que votar a xente, esperade aí un momento. Bueno, un poquito máis. Pepe, dame luz de sala. Votación a man alzada e contamos polo branco, Votos a prol de Fermín, por favor. 77. Votos a prol de Calviño, por favor. Carallo lo contacto. 63. Ben bichos, 55 monteo. Grava separado, 77 por Fermín. 63 por Calviño. Primeiro asalto. Imos co segundo. Comeza xa.